nada, ao final dos anos 80 sí que ten máis de 30 anos. É importante para a nosa familia porque nos recorda a nosa bisavó e o moito traballo que había no campo e o moito que axudaban os animais. De entre todas as fotos recollidas aquí en Santa Comba, escollemos este pequeno retrato, que é a nosa foto misteriosa. Este home que tedes aquí nesta foto era moi coñecido na zona na súa época e era moi creativo. A miña cara suéname, pero non sabría dicir quen é. Meu pai emigrou moi novo porque en Santa Comba non había nada. Entón, cando non hai nada, é difícil estar. Se xa teño que contar, teño que pasar a noite. Miña avó traballaba na mina, entón meu pai chegaba a casa e non tiña nada que comer. Entón, na casa de Hermosa sempre había algo. Ahora na segunda sección temos dúas xatas, vai entrar Ismael e, bueno, pues estamos nerviosos a ver de que vai a pasar e que non, a ver se conseguimos o primeiro premio ou o segundo. Era increíble. A min encantaríame ser como a meu bisavó, porque ele era moi loitador, era moi simpático, alegre e nunca, como dixen antes, nunca tiña un problema sin solución. Eu ainda no barco e quando me abanaban, pois sim, exatamente como me sinto agora, cortado porque había cariño. Vou cantar eu esta copla, ai sen que ninguén mo pida.